Bien, boas tardes. Como ben saben, estamos outra vez, non, seguimos coas charlas do Pexón, xa levamos bastantes charlas do Pexón, tantas que creo que perdemos a conta, pero creo que é a cuarta vez con esta que estamos aquí en Cominiño, e como sempre digo, vimos a enseñar o que é o borrador do Pexón, os documentos que estamos traballando, e coas últimas modificacións que estamos facendo. Como repito e insisto sempre, isto é un borrador, estamos traballando nos documentos, é certo que xa levamos moito traballo feito, é un traballo que está moi avanzado e a nivel de planos prácticamente está pechado, prácticamente, non totalmente, pero está prácticamente pechado. A modificación que estamos facendo desde que chegamos ao goberno 2015 hasta o día de hoxe, como ben saben, ben provocada pola aprobación dun Pexón, a aprobación inicial do Pexón no ano 2014. Ese Pexón tuvo 4.000 alegacións, ese Pexón tuvo un informe da Xunta de Galicia e, ademais, desde o ano 2016, hai unha nova lei do suelo de Galicia que se aprobou en febreiro de 2016. Ademais, esa lei se desarrolla con un reglamento, ese reglamento que son 400 e pico artículos, aprobáronse en novembro do 2016 e iso provocou e xenerou varios cambios, sobre todo nos ámbitos rurales, sobre todo nos núcleos rurales. Por eso estamos insistindo moito nas zonas dos núcleos rurales para explicar todos estes cambios que desde o 2015, 2016, 2017 e agora xa 2018 vamos xenerando e vamos facendo nos planos. Bueno, como me decía antes Henry de Todo Grove, habitualmente estaba Todo Grove retransmitindo en directo estas charlas, hoxe non é posible, pero me informa que mañán esta charla íntegramente vai estar na web de Todo Grove, de tal xeito que todos podan revisar os comentarios, as charlas e, sobre todo, o que vamos a amosar. Ben, hoxe estamos falando principalmente de núcleos rurais, aínda que hoxe vamos a falar tamén do suelo industrial, do suelo terciario, polo tanto, hoxe abrimos un pouco o ámbito do que vimos a falar. Polo tanto, como ben di a charla, é Meloxo, Campos e Estonllo, que son os núcleos rurais, o suelo industrial e a parte de Senriñas, non? O que baixa de Campos, pois hasta o cementerio. Estas son as zonas que hoxe vimos a falar e vimos a explicar. Polo tanto, entre todos os núcleos rurais que vimos destacando e que vimos falando, hoxe vimos a falar destes. Como decía, a delimitación dos núcleos rurais ben marcada, establecida pola Lei do Suelo e o regulamento da Lei do Suelo do ano 2016, e en base a iso se establecen unha serie de criterios novos que nos fan cambiar un pouco que era o noso plantexamento inicial respecto aos núcleos rurales. Mais adiante explicarei esta novedad, porque é certo que a Lei do Suelo aparece unha serie de novedades, recolle unha serie de novedades, sobre todo no tratamento dos núcleos rurales e de tratamento de determinadas edificacións, construcións, pero iso explicarémolo xa máis adiante. Polo tanto, como ben saben, nós estamos traballando tamén coa base das normas subsidiarias. Por que? Porque é o único documento urbanístico aprobado no Concello do Grove. Este documento urbanístico, as normas subsidiarias, foron aprobadas no 96 por, creo, unanimidade de todos os partidos políticos no ano 96, as normas subsidiarias, e están en vigor. Certo é que parte desas normas están en suspenso por o decreto Cuíña que se estableceu no ano 2002. Esta é a base que nós traballamos, e esta base das normas subsidiarias respecto á nova lei do ano 2016 provoca algúns cambios, polo tanto, provoca cambios na delimitación dos propios núcleos.
Como vimos explicando desde o ano 2015 que chegamos ao goberno, e nas primeiras charlas explicábamos os criterios e a metodoloxía que seguíamos para establecer o PEXON, decíamos que a nosa condición política, a nosa condición era que nos núcleos rurales se trataran todos os suelos igual, exactamente iguales. Polo tanto, despois do análisis técnico para analizar o grado de consolidación, o grado de edificabilidade e, polo tanto, os diferentes coeficientes de edificabilidade, estableceuse unha parcela mínima de 600 metros cuadrados. Esa é unha das primeiras decisións que tomamos no rural. Polo tanto, dá igual que teña unha parcela en Ardia, Meloxo, Campos, Estonllo, Reboredo, Balea ou San Vicente, que en todos os núcleos rurales a parcela mínima é exactamente igual, 600 metros cuadrados. No 2014 se plantexaban parcelas de 450 metros, máis pegadas aquí contra o suelo urbano, hasta 900 metros na zona de San Vicente. Había diferencias. E ademais había un tratamento diferente o que era o suelo común do suelo histórico tradicional. Se recordan todos vostedes que había moita polémica en como se delimitaban o núcleo común e como se habían delimitado o núcleo tradicional histórico, ¿sí? Bueno, pois, con toda esa información e coas bases das normas subsidiarias e as 4.000 alegacións, tomamos unha serie de decisións e traballo técnico. Entonces, parcela mínima de 600 metros. Ademais da parcela de 600 metros, ademais de parcela de 600 metros, non quere dicir que se eu teño unha parcela de 600 metros xa é unha parcela edificable. Hai que cumprir unha serie de requisitos. Entre eles, a miña parcela ten que dar a un vial público. Ten que dar a vial público. Como sempre digo e insisto, non valen pasos, servidumbre de pasos, nin valen servidumbre de carros. Ten que ser reconocido como vial público. Polo tanto, primeira condición, a miña parcela ten que dar a vial público. Ten que ter todos os servicios ou a posibilidade de ter todos os servicios. Isto é, abastecemento de agua, saneamento, acceso a enerxía. Polo tanto, ademais de cumprir unha serie de condicións, tamén teño que ter ese acceso aos servicios, ou polo menos a capacidade de proveer eses servicios. Estás establecendo unha parcela, unha edificabilidade do aproveitamento da parcela dun 30%. Dun 30%. E fronte de fachada, que eso surgiu en moitas destas charlas, moitos veciños nos preguntaban, e nos siguen preguntando, bueno, e ademais, cal vai a ser o fronte de fachada, cal vai ser a fachada mínima que vamos a ter para poder construir. Bueno, por suposto, a condición indispensable para que eu teña unha parcela edificable é que estea dentro dun núcleo rural. Iso é a condición básica, que é o que hoxe vimos a ver aquí realmente, non? É dicir, a delimitación deses núcleos. E aproveito, como sempre, permítame facer a exposición, intentarei ser o máis breve posible, e despois, por suposto, estou aberto a todas as cuestións que nos queran plantexar. Pero xa lles adianto que ao final da miña exposición vamos a tratar algunhas situacións que tamén xurden que podan pasar, digamos, fora dos núcleos que ahora mesmo están establecidos. Ben, continuamos. Entonces, zona rural. Eu teño unha parcela de 600 metros cuadrados. E para edificar, bueno, en principio necesito 3 metros de retranqueo a cada lado. Necesito 3 metros de retranqueo a cada lado. Ademais, hai unha lei galega que se chaman as normas do hábitat, a lei de vivenda, que establece que unha vivenda ten que ter como mínimo unha fachada de 6 metros para cumprir unhas condicións de habitabilidade. Polo tanto, para cumprir unhas condicións de habitabilidade, e iso é unha lei galega, ten que ter unha fachada mínima de 6 metros. Polo tanto,
Se eu teño unha parcela de 600 metros, estou dentro do núcleo rural e cumpro todas as condicións para facer e poder edificar unha vivenda, digamos, pegada a alineación ao muro, pegada ao que sería a alineación ao límite da parcela, aquí xa teríamos o vial. Por certo, hai que retranquear os viales, e agora veremos tamén, 5 metros do eixo do camiño, iso xa está hoxe así, a 5 metros do eixo do camiño eu teño que retranquear. Entonces, pensemos que isto é o vial. En principio, temos que pensar que con estas condicións eu teño que ter como mínimo pois 12 metros de fachada. Teño que ter como mínimo 12 metros de fachada, os 6 da fachada da vivienda, máis os 3 metros a cada lado de retranqueo. Ahora ben, como ben saben, podo ter o dereito de arrime. Si teño dereito de arrime, xa son 3 metros menos que non necesito. Polo tanto, esa fachada de 6 metros, máis os 3 metros que xa teño que cumplir dun lado, pois me daría unha fachada mínima de uns 9 metros, non? Cumplindo a rime de 3 metros aquí e unha fachada de 9 metros aí. Si teño dereito de arrime. Polo tanto, en principio, para pegar unha vivenda ao que sería a zona do propio vial, do propio rueiro, pois tería que cumprir eso. Pero claro, no rural hai diferentes tipos de parcelas e hai diferentes características. Non obrigatoriamente teño que pegar a casa ao vial, porque a miña parcela pode ter unha configuración diferente. Polo tanto, si podo ter unha parcela, digamos, configurada de xeito diferente, cumplindo os retranqueos, eu podo instalar a miña casa, a miña vivienda, no centro da miña parcela, e, polo tanto, cumpro igual. Cales van a ser os metros mínimos que se van a exixir aquí? É unha cuestión que se están estudiando polos técnicos. Se pode estar falando 5, 7 metros, depende, lóxicamente, temos que ter en conta que todos queremos guardar o coche no garaxe, e que temos que ter accesos, polo tanto, 5 metros parece bastante razonable. En calquer caso, como digo, estas son, digamos, as condicións xerais. Despois hai moitas excepcionalidades que temos que contemplar e que se van a contemplar, exactamente igual que se contemplan hoxe. Se eu teño unha parcela, por exemplo, donde aquí xa está edificada, aquí está edificada e aquí está edificada, é dicir, eu teño unha parcela que non teño capacidade de crecer ou non teño capacidade de eu conseguir máis metros cuadrados, podo pedir o que se chama a excepcionalidade. E iso que significa? Que incluso con menos de 600 metros cuadrados poderei construir. ¿Sí? Polo tanto, iso xa é unha excepcionalidade. E con esas excepcionalidades se permitiría, e iso é o que hai que recoller nas ordenanzas, é poder construir. Pero estou falando en carácter xeral. Ben, polo tanto, estas son un pouco as condicións que estamos plantexando. E como dicía, vieiros de 5 metros ao eixo do camiño, pero moita xente nos di xa, pero estou nunha zona onde teño muros centenarios e a lei de patrimonio di que non podo derribar eses muros centenarios porque son a conservar. En ese caso, como ocurre a día de hoxe, témonos que supeditar ao que digan outras administracións, en este caso o que nos diga e os que nos establezca patrimonio ou a propia Xunta de Galicia. Certo é que agora hai bastante discusión entre diferentes administracións, porque si é certo que hai que conservar os muros, nadie discute, certo que cada vez queremos ter maior accesibilidade ás nosas viviendas, porque pode haber unha emerxencia, porque ten que entrar unha ambulancia, porque ten que entrar un camión de bombeiros, e a lóxica nos leva a que posiblemente en estes casos tamén excepcionales pois establezca un mínimo de 5 metros de un vieiro para poder circular pois un vehículo de emerxencias. Pero estos son casos, digamos, xa máis excepcionales. En criterio xeral, igual que a día de hoxe, 5 metros do eixo do camiño. Entonces, calquer licencia nova que eu quera facer, teño que contar con iso. Ben, como decía,
Hoxe vimos a falar da zona Meloxo Campos Estonllo no ámbito rural, pero tamén vamos a falar de algún ámbito máis. Así pois, comenzamos xa a ver o primeiro plano, que é a visión xeral do que sería Meloxo. Esta é a proposta que había no ano 2014. A proposta que estaba aprobada no ano 2014 e que ven delimitada, pois desde a carretera de Avenida de Portugal, subida a Liñares Meloxo e xa conexión carretera San Vicente, ou Grove San Vicente, sí? Este é o colexo onde nos atopamos. A principal novedade, a principal característica que había no pexón do ano 2014 en Meloxo era este peón que se marcaba aquí, que foi unha das grandes alegacións e solicitudes que os veciños da zona nos pediron, que era este peón de aquí, sacalo fora, porque os propios propietarios dos terrenos en esta zona nos decían que non tiña sentido. Ben, aquí hai unha visión do que é o plan novo e, como ven, o peón desa zona está totalmente eliminado. Está totalmente eliminado. Ahora vamos a ver máis en detalle a parte norte e a parte sur de Meloxo. Por lo tanto, ahora vamos a ver os planos máis en detalle e, se é necesario, incluso os podemos ampliar un pouco máis. Decirles que esta zona de aquí non está ben delimitada, ahora explicarei por qué. Esta zona, por ahora, non vale, porque isto está con un cambio ahora. Por lo tanto, a zona de Meloxo quedaría delimitada en esta zona de por aquí, donde estou marcando, e todo este ámbito. De todas formas, como digo, ahora vamos a ver máis ampliado. ¿Sí? Ahora vamos a ver máis ampliado. Isto é a zona norte, como digo, esta zona ahora van a ver que hai outro plano, que aquí vai haber unha ordenanza de 4.3, pero esta é a zona aquí, como digo, é a Avenida Portugal, subida a Meloxo, dirección á carretera de Campos, a carretera do Grove a San Vicente. Aquí era onde estaba o peón, agora xa non hai, e recordan moitos dos que están agora aquí, que xa viñeron á reunión anterior, que había un problema na definición deste vial, que antes non aparecía, despois catastralmente vimos que aparecía e que chegaba hasta aquí como vial público, pero a base dunha serie de reclamacións de uns privados e coa documentación, pois nos trasladaron que este vial só chegaba hasta aquí. Por lo tanto, é o que estamos recollendo en base as propias información e datos que os interesados nos aportaron. Por lo tanto, como poden ver, aquí queda delimitado Meloxo no seu ámbito norte, digamos. Insisto sempre, como tratamento das parcelas no rural é exactamente igual para todos, 600 metros cuadrados, dá igual que estemos aquí donde pon suelo de núcleo rural tradicional, que estemos aquí que pon suelo núcleo rural común. O tratamento que facemos é para todos igual, 600 metros cuadrados. Insisto, como norma xeral, haberá excepcións donde, se eu estou rodeado de fincas que xa están edificadas e non podo crecer e teño 450 metros, pois a propia normativa permite, recolle unha excepcionalidade e eu poderei obrar, edificar en eses 450 metros. Pero, como digo, eso é unha excepcionalidade. Por lo tanto, isto sería a parte norte, que se queren podemos revisar un poquinho máis en detalle, aínda que isto non varía moito do que ahora mesmo xa estaba delimitado. E vou a intentar que o podan ver un pouco máis en detalle. Aquí seguimos situándonos ese viado que falaba antes. Esta é a subida a Liñares. Esta xa son a zona de Meloxo. Isto prácticamente non varía tal cual o temos agora nas normas. E agora ampliamos
e recollemos máis en detalle esta zona, non? Digamos que empeza a delimitación aquí e continúa. Xa lles digo, isto de aquí, ahora vou enseñar un plano, isto cambia, pero todo o demais é exactamente igual, tal cual está recollido aquí no plano. Ben, continuamos. Despois, se fai falta ao acabar a charla, volver a revisar un plano, sin problema ningún, revisámoslo, que prisa non temos ninguna. Ben, entonces esta é a parte norte e esta sería xa a parte sur. A parte xa arriba que conecta coa carretera que vai de San Vicente ao Grove. Bueno, e isto é os ámbitos que quedan delimitado o que chamamos Meloxo. ¿Sí? Aquí incluso, como é pequeno, vou non ampliar máis xa ahora para velo, como decía, con máis detalle. E aí o teñen, con máis detalle. Ben, entonces esta é a zona de Meloxo, que a zona de Meloxo ahora xa conecta coa zona de Campos, que é a que vamos a ver agora. Ben, como lles decía, no plano norte, aí hai unha variación que os técnicos están estudiando, que mismamente onte nos trasladaron unha pequena modificación que están estudiando, polo tanto xa lles digo que ese plano vámoslo a volver a revisar en unha nova exposición, en unha nova charla, porque este é o plano da zona sur, e como lles decía, a norte, non? O que decía antes, esta zona vai a ser tratada como ordenanza 4.3, que xa está dentro de suelo urbano e non de núcleo rural. O núcleo rural de Meloxo acabaría aquí, e aquí estaríamos xa no núcleo urbano. Ademais, hai unha proposta de un SUE que recollería todo este ámbito hasta aquí, que, por certo, aproveito a ocasión, non sei se hai moitos propietarios presentes deste ámbito de aquí, pero estamos facendo unha revisión catastral de propietarios para convocar a todos os propietarios deste suelo para explicalo e falar del. Polo tanto, eu espero que, igual non en Semana Santa, pero o martes siguiente de Semana Santa, convocar os propietarios deste ámbito para falar e discutir, porque, como sempre saben, outro dos criterios que temos políticamente este goberno é que os suets que se recollen son os que mayoritariamente nos piden os veciños. E mayoritariamente, por favor, pido un pouco de silencio e despois falamos todos, senón non nos vamos a enterar. E insisto porque volverei a insistirlo despois, mayoritariamente para nós significa máis de un 70-75% dos propietarios. Non o 100%, que sería o ideal, pero si un 75%. Xa sabemos que a lei di que a partir do 51% ou 50 e algo por cento eu podo desenvolver un terreno. Vale, pero para recoller isto no pexón, nos pedimos que mayoritariamente, a partir dun 75% de propietarios, estén de acordo. Si non se saca. Si non, se saca. Ben, continuamos. Como lles decía, isto era Campos no ano 2014, o pexón do 2014, donde, como poden ver, aquela rotonda que se metía para as Enriñas, subimos por Campos, quedaba delimitado o núcleo de Campos. Aquí, como ben saben, había un vial e todo isto era unha pantalla vegetal, porque aquí xa había unha parte do suelo empresarial, do suelo industrial, e outra que conectaba con isto, con esta rotonda de baixada a Xiradella. E Campos quedaba delimitado por este ámbito, e estas zonas estaban incluídas nun suelo empresarial. Ben, isto é Campos, e a proposta, que como ven era isto, seguimos no ano 2014, e este ámbito do suelo empresarial que estaba adherido, ligado ao núcleo rural de Campos, con a apertura deste vial por aquí, con toda esta zona verde e con esta rotonda por aquí. A petición dos propios veciños propietarios de Campos, isto se elimina e isto é como queda Campos agora. Como poden ver, isto é a curva da morte rectificada, porque a antigua era esta, digamos, para que nos ubiquemos Taller Ruco. Esta é a subida a Cominiño, onde estamos agora, ¿sí? E isto é Campos. Por lo tanto, como poden ver, queda totalmente eliminado ese vial
queda totalmente eliminado o suelo industrial, queda eliminada esta rotonda de aquí e o ámbito queda recollido en este límite. Ahora vamos a ver por partes y en detalle. ¿Sí? Queda recollido en este límite y en este ámbito. Pero ahora vamos a ver un pouco máis en detalle, si me permiten. Vamos a empezar por aquí. ¿Sí? Subida a Siradella. Continuación, carretera San Vicente. Entonces, este é unha parte e ahora continuamos vendo o resto. Creo que así collemos todo e o podemos ver máis en detalle. ¿Sí? Ben, continuamos. Xa lles digo, ahora estamos facendo unha exposición xeral, despois, por suposto, que damos a vontade das preguntas que nos queran facer ou das críticas que queran trasladar, e se fai falta volvemos a ver os planos. Ben, entonces, isto sería a proposta que temos para Campos, que é esta, en xeral, como digo, ¿no? Que, como ben poden apreciar, digamos, conecta Meloxo, Campos, e ahora xa vamos á zona de Estoño, ¿sí? E agora continuamos coa zona de Estoño. Esta é a zona de Estoño que estaba establecida no PSOE aprobado 2014. Este ámbito se recollía, porque isto xa era parte dun suelo industrial, se recollía rotonda e vial, porque se establecía este como un vial de entrada de tráfico pesado, e este que era tamén un vial de entrada de tráfico pesado para o posible desarrollo do suelo empresarial. Por lo tanto, Estoño quedaba recollido entre estes viales e estas rotondas en este ámbito. Baixada Siradella. Ben, pois a proposta que traemos é esta. Esta é a delimitación de Estoño. Esta é a delimitación que traemos para Estoño. Que vai a ser moi importante ahora ver tamén como queda o suelo industrial, porque na última vez que estivemos aquí nunha reunión fixemos 2 reunións en cuestión de 48 horas para falar dese suelo industrial tamén. Polo tanto, isto é Estoño, que agora, como é pequeno tamén ao amplío para que podamos velo máis en detalle, e casi colle todo, bueno, fago un movimiento ahora de pantalla, pero esta é a delimitación que colle no ámbito de Estoño. ¿Sí? Ben, entonces, como lles digo, bueno, para que podan apreciarlo mellor, esta é unha parte que prácticamente colle todo, digo, todo o que é o plano, digo. ¿Puedes bajarlo un poco, por favor? Bajarlo. Sí, subir lo que es la... Así. ¿Así? Sí, gracias. Ben. E agora vou no mover un pouco para que collamos xa a outra parte. Que sería esta. ¿Sí? Ben, continuamos. Entonces, como ven, acabamos de revisar o que é Meloxo, o que é Campos, o que é Estoño, digamos, os núcleos rurales desta zona. Vamos a falar entonces ahora do suelo industrial e vamos a falar tamén un pouco da zona de Serriñas. No suelo industrial, o suelo industrial que estaba no ano 2014, esta é unha composición que igual non se ve moi ben, pero ahora vamos a ver en detalle, porque esta está dividida en 3 planos. Esta é a visión, digamos, xeral do suelo industrial que se propoñía no 2014. Como dicía antes, vial de entrada desde a carretera principal, vial de entrada,
Isto é o límite de Estonllo, donde se establecía a pantalla vegetal por aquí, toda esta pantalla vegetal, todo isto suelo empresarial con viales interiores rotondas. Ademais, chegaba hasta aquí e conectaba xa co, digamos, suelo industrial 2, que era este de aquí. ¿Sí? Todo isto era o ámbito do suelo industrial proposto no ano 2014. Ora, vémoslo en detalle, seguimos no 2014, isto é un dos planos ampliado, que é carretera o Grove San Vicente, na zona de Estonllo. Este é a parte de arriba de Estonllo, onde estaba o vial de entrada, rotonda, pegados. Todo este ámbito. E agora pasamos xa a proposta que trasladamos. A proposta que trasladamos, quero dicir, que foi recortada nun 50% en base ás peticións que desde a última reunión que tuvemos aquí nos trasladaron os propietarios, os veciños de Estonllo. Tuvemos unha reunión de grupos políticos, unha reunión cos técnicos, falamos desta cuestión e, polo tanto, o suelo industrial queda reducido ao que decíamos, a recoller as empresas actuales que ahora mesmo están ali ubicadas. E esta é a proposta. Como ven, antes había o vial, recollía todo este ámbito, todo isto estaba recollido, e ahora mesmo queda isto que xa está a día de hoxe, e isto que teria que ser a cesión que este desarrollo ten que facer ao Concello e a zona verde que teria que trasladar para que isto fora desarrollado. Polo tanto, a día de hoxe o suelo empresarial, o suelo industrial se reduce, como quedábamos e como dixemos, ao que xa había. Hai aquí empresa instalada e é unha realidade. E despois, como poden ver, queda aquí unha esquiniña, que agora falaremos desto, que é un suelo terciario, non un suelo industrial, é un suelo terciario. Desaparece, polo tanto, todo o suelo industrial que estaba na zona de Campos e desaparece todo este suelo industrial que estaba en esta zona de aquí. Todo isto desaparece. E queda en ese ámbito, que lóxicamente podemos entender que vai a quedar tal cual o conocemos a día de hoxe. Porque, sinceramente, isto teria que ser cesión ao Concello do 10% máis o 15% de zonas verdes e o resto que queda para o suelo empresarial, ou o suelo industrial neste caso, é o que xa existe, que prácticamente é este ámbito que temos aquí, o existente. Así pois, unha reducción prácticamente do 50%, incluso do que xa presentamos nós na última charla de aquí, porque nós xa traíamos parte reducida respecto a este que era do 2014, para que faga unha comparativa. Isto era todo o que había, chegaba hasta aquí, porque isto era parte tamén do suelo empresarial. Isto todo era o que había de suelo empresarial, e agora trasladamos a isto. A isto de aquí. Por lo tanto, desaparece todo este ámbito de aquí e desaparece todo este ámbito de aquí. Está o que a día de hoxe está recollido, porque isto teria que ser prácticamente a cesión para o Concello e a cesión de pantalla vegetal e de pantalla de zona verde que necesita un desenvolvemento destas características. En calquer caso, por suposto, despois estamos disposto a volver a discutirlo. Vámoslo a ver en detalle. Como digo, isto é un suelo terciario, que ahora falaremos del, porque isto conecta coa baixada das Enriñas. Isto era onde estaba Campos, que xa non hai suelo industrial. Aquí queda unha parte recollida, aquí é a outra que queda na carretera baixada Siradella e carretera, que lóxicamente isto é zona verde, e o equipamento que o Concello ten que adquirir se ese suelo se desarrolla, o Concello ten que quedar un 10% máis outro 15% que ten que ter de zona verde. Estamos a falar de un 25% en total. E o suelo, o 25% do suelo que estamos trasladando prácticamente é esta zona toda de aquí.
E isto sería a outra parte. O que antes vimos unido, ahora vémoslo troceado. E aquí, como ben saben, é onde xa está instalada unha empresa, e a máis aquí abaixo hai como unhas naves tamén. Ben, como digo, despois se queren, e fora necesario, volvemos a falalo e a discutilo. Continuamos entonces ahora coa zona de baixadas en Riñas. Teñen que disculpar, porque teño a voz un pouco tomada. Entonces, si recordan, isto era no ano 2014, se establecía un suelo residencial industrial onde se establecía aquí unha rotonda que abría un vial novo que baixaba todo por Serriñas, atravesaba a subida a Liñares, a subida a Meloxo, e salía noutra rotonda en Avenida Portugal para conectar con outro suet. A máis quedaba vinculado ao plan especial que estamos tramitando e intentando aprobar desde o Concello do Grove, e todo este ámbito tamén quedaba suxeito ao suet. É dicir, antes toda esta zona de Senriña era un suet. Isto que estou marcando por aquí, todo isto, aquí xa estaba o plan especial do Concello, que tamén estaba incluído no suet, e todo isto, cos viales hasta aquí, era o suet que se establecía. E hasta aquí. Ben, aquí tamén hubo moitas alegacións solicitando a eliminación deste vial e a eliminación dos suets. Isto é en detalle como estaba no ano 2014. Esta é a parte, digamos, norte, ao lado do cementerio, con este vial que salía nesta rotonda e coa conexión dos viales que se facía para o plan especial. E como poden ver, todo o demais quedaba dentro do suet. E isto era a parte sur, donde estaba. Esta é a carretera de subida a Campos, desde a iglesia. Aquí está a rotonda, co vial, e todo isto era suet. Por tanto, todo quedaba incluído dentro de un suet a desarrollar, donde cargábase este vial. E además recorden que aquí era unha zona de equipamentos públicos deportivos ao aire libre, que se cargaban tamén o suet. É dicir, que o suet cargaba todo. Isto foi unha proposta que trasladaron os propietarios, e ora nós trasladamos unha nova proposta que é esta que vamos a ver en detalle. Como ven, desaparece todo o suet desta zona, todo este suet desaparece, o plan especial do Concello queda aquí establecido. Aquí, antes cortaba por aquí o vial e salía por aquí, e isto todo estaba metido nun suet, e as fincas que a día de hoxe quedan a carón desta estrada pasan a ter licencia directa dentro do réximen Ordenanza 3, e todo o demais queda fora do suet. E isto queda, a zona esta de Senriñas queda recollida tamén como ordenanza de núcleo urbano. Todo isto é ordenanza de núcleo urbano, ahora vamos a ver en detalle. O 4.4, que é este de aquí, tamén queda recollido como núcleo urbano, licencia directa, e se propón un suet sector terciario. Que significa isto? É un suet que se plantexa para a ubicación e desenvolvemento de pequenas empresas, pequenas naves, talleres de calquer tipo, ou empresas que e algunha demanda hai, ou polo menos algúns se empezan a preguntar, empresas tipo hipermercados ou centros comerciales máis ou menos dun certo tamaño, non un centro comercial dunha cidade, pero sí un ámbito de desarrollo comercial. Polo tanto, a parte que se reduce enormemente do suelo industrial, que tiña outras características, falado cos técnicos e despois da reunión que tuvemos partidos políticos, se establece que hoxe en día o Grove ten máis demanda de comercio, mediana empresa e sector servicios que non un suelo industrial al uso, digamos, o que conocemos todos como suelo empresarial, suelo industrial. E esta é unha proposta. Hai outra proposta similar en Ardia tamén, que iso xa o temos falado e que falaremos en Ardia, que seguramente será a próxima reunión despois de Semana Santa. Entonces, estas todas, a máis xa é unha zona onde hai bastantes naves e aí queda recollida. Paso ahora
a enseñalo, a mostralo máis en detalle. Así pois, esta é, digamos, a zona norte. A gran novedad que estas parcelas antes quedaban metidas nun suet, estas tamén, ahora este ámbitos quedan de licencia directa, porque están vinculados á malla urbana e á subida ao vial. E aquí xa empezaría, como vimos antes, o núcleo rural. Esta é a zona norte desta parte, e aquí, máis en detalle, o que sería o ámbito sur. Colexio de Comeniño, onde nos encontramos, subida ao colexio, núcleo de Campos e de Meloxo. Esta é a baixada que temos, según baixada á iglesia, desde Campos, zona do Sineiro. O que está en amarillo e en naranxa, máis menos, salmón, amarillo e salmón é núcleo urbano, licencia directa, e isto que está en color rosa é un suelo terciario, como falaba antes, para ámbitos de desarrollo de pequena empresa, talleres, comercios, naves e pequenos centros comerciales. Vale, hasta aquí, e agora vamos a ver un pouco máis en detalle. Este sería, isto sería o primeiro. Como ven, chegaría hasta o ámbito do colexio, pero queda reducido totalmente respecto ao anterior do ano 2014. E este sería o outro tramo, que xa quedan fora do SUET e quedan recollidos no ámbito de licencia. Suelo urbano, ordenanzas 4 e 4.3, por lo tanto, edificación de parcela para vivienda unifamiliar. Vivienda unifamiliar. Ben, entonces, sobre todo ahora, vamos a facer unhas explicacións, porque xurden e moita xente que está falando e consultando nas oficinas técnicas o ámbito do pexón, está que nos trasladan, bueno, que pasa cando hai unha serie de situacións? Bueno, pois vamos a intentar explicarlas algunhas desas situacións que nos plantexan. A partir de aí falámolas e xa abrimos, digamos, debate e turno de intervencións. Ben, nas zonas rurais hai unha serie de dúbidas. Edificacións tradicionales, ahora explico o que quere dicir eso, situación das fincas nas normas subsidiarias e PERIs. Ben, como lles dicía antes, a Lei do Suelo do ano 2016, a Lei 2/2016, incorpora unha novedade moi importante a ter moi en cuenta, sobre todo cando se está no núcleo rural e se cumple unha condición, e é o seguinte: hai un artigo que é o artigo 40, Artigo 40 da Lei do Solo de 2016, de 10 de febreiro, de Solo de Galicia, edificacións tradicionales, sección 5ª, artigo 40. Edificacións existentes de carácter tradicional. Esta é unha novedade moi importante. Unha novedade moi importante. O artigo di que toda construcción, non falo de vivenda, toda construcción feita con licencia antes do ano 75, antes do ano 1975, concretamente antes de 2 de maio do 75. Pois toda construcción con licencia feita antes do ano 1975 vai poder edificar, construir, ampliar, independientemente do tipo de suelo donde esté, independientemente do suelo donde esté. É igual que se está dentro do núcleo rural como se está fora. É dicir,
pensen en un galpón, en unha nave, nunha casa, feita antes do 1975, que aínda que este en suelo rústico, e isto é o artigo 40 da lei, aínda que este en suelo rústico, podrán ser destinadas a usos residenciales, terciarios ou productivos, actividades turísticas ou artesanales e a pequeños talleres e equipamientos. Lóxicamente, ten que obter unha licencia municipal que lle temos que dar e sin necesidade de cumplir os parámetros urbanísticos de aplicación, salvo el límite de altura, isto é moi importante, que agora explico, e sin necesidade de cumplir os parámetros urbanísticos de aplicación, é dicir, eu teño unha vivienda construída antes de 1975, incluso no suelo rústico, e a parcela son 400 metros, non cumplo a parcela mínima de 600 metros, e podo construir e destinala ao uso que prácticamente queira, porque como poden ver, permite casi todos, residenciais, terciarios, productivos, turísticos, artesanais, talleres e equipamentos. Isto é moi importante. Isto é moi importante. Porque incluso estando dentro do núcleo rural, se eu teño unha vivenda construída antes de 1975 e teño unha parcela menor de 600 metros, poderei construir e máis. Podo ampliar incluso volumen. E isto é outra novedade impresionante. Podo incluso ampliar volumen independiente. Que significa isto? Que eu teño unha vivenda tradicional e a verdad que eu sinceramente non entendo moi ben, pero así está recollido na lei. A lei me permite facer outra edificación na mesma parcela. Volumen independiente, sin superar el 50% del volumen original de la vivienda original. Vou explicarme. É dicir, eu teño unha vivienda feita antes do ano 1975 e poñamos que ten 120 metros cuadrados. Bueno, pois podo facer outra construción na miña parcela, outra construción independiente da casa na miña parcela, se son 120 metros, o 50% do volumen, 60 metros cuadrados. 60 metros. E, por certo, non necesito cumprir 600 metros de parcela mínima. Cuidado. Por iso insisto que este artículo é moi importante, telo en conta, porque sobre todo nos núcleos rurais tradicionais, por certo, se estuveran ben delimitados no ano 2014, aquelas vivendas que teñen, que son anteriores ao ano 75, vai a dar prácticamente igual, e sin prácticamente donde estén, dentro do núcleo rural, fora do núcleo rural, porque este artículo, lles permite facer o que consideren. Eso sí, teñen que guardar a tipoloxía típica do rural, son viviendas. A los efectos de lo previsto en este artículo se considerarán edificaciones tradicionales aquellas existentes con anterioridad a la entrada en vigor de la Ley 19/1975 de 2 de mayo. Por lo tanto, todo aquel que poda acreditar que ten unha construción, é dicir, podo ter un galpón con licencia, que poda acreditar que teño unha construción, galpón, nave, casa, construída con licencia antes do 2 de maio de 1975, vou a poder construir o que eu quera. E digo yo así, o que eu quera. Porque, además, o artigo é clarísimo. Poden ser destinadas a residenciales, terciarios, productivos, actividades turísticas, artesanales, pequenos talleres e equipamentos. E isto é unha das grandes novedades da Lei do Suelo do ano 2016, que, por unha parte, é certo que aquí nos obligou a redelimitar os núcleos rurales,
pero neste sentido dá unha ventaxa moi grande a todas esas edificacións anteriores a 1975. Moi grande. E insisto, dá igual onde estén. Suelo rústico ou suelo rural. Lle dá igual. E máis, non necesitan nin que se aprobe o pexón. Miren o que lles digo. Porque isto é un artigo da Lei do Suelo que é de aplicación xa. Está aprobado. E como dá igual en calquer categoría de suelo no que este, dá igual que mañán mismo, se algún está nesta situación, e día, por mira, tiña jalpón ali aquel dos anos 60, podo ir ao Concello pedir unha licencia que me teñen que dar. Importantísimo este artigo. Ben, outro problema que nos estamos atopando. É certo que hai zonas donde as normas subsidiarias me permitían construir no núcleo rural, ¿sí? E agora, ustedes acaban de ver e din, eu podía construir nas normas subsidiarias e agora me decides que non. Ben, pois é un problema para o que ten unha finca en ese sitio, non vou a discutir e non vou a negar, é un problema, por non dicir outra palabra. E posiblemente se podan sentir perxudicados aquelas persoas que se atopen aí, que eu estou na área de tolerancia, eu agora podía construir, pero como aprovedes o pexón así non vou a poder construir. É certo, e non mentimos a ninguén, e iso é un perxuicio para a persona ou propietario ou propietaria que se atopen estas circunstancias. Sí. Que podo facer? Pedir licencia. Oxe. Porque a día de hoxe, como dixen ao principio, o que está en vigor no Grove a nivel urbanístico son as normas subsidiarias. Polo tanto, pedir unha licencia. Pero para pedir unha licencia teño que gastar como mínimo os cartos dos proxectos. Sí. Sí, é certo. Pero polo menos é o dereito e a capacidade que eu teño para agarrar esa parcela e ter un dereito a facer aí unha casa. Porque, ademais, a nova lei do solo introduce outra novedade. Cando ti agora pides unha licencia, tes un plazo para iniciar como mínimo as obras e tes un período de execución. Se non recordo mal, son 6 meses desde que che dan a licencia para iniciar a obra e hasta 2 anos para rematala. A nova lei do solo introduce unha novedade tamén moi importante. Eu pido hoxe licencia, gastei os cartos do proxecto, teño a licencia, pero non teño cartos para facer a casa. O que tens que facer é, unha vez que tes a licencia, acudir ao Concello e pedir unha prórroga. Porque a nova lei do solo permite posibilidades de prórrogas. Por lo tanto, ti pides prórroga. Iso que quere dicir? Que ti sigues tendo o dereito para construir con esa licencia, sigues tendo ese dereito e construirás no momento que a túa condición económica te o permita. Pero é unha forma de salvar esa parcela. E máis, se é posible incluso, como a delimitación do núcleo rural ven feita por uns cálculos técnicos, donde é necesario ter un número de edificacións dentro do límite que se fai da parcelas, dentro do límite que se fai do núcleo, é necesario ter unha serie de edificacións feitas para cubrir un porcentaxe. E máis, se se fai con tempo e a propia delimitación do núcleo o permite, seguramente pode quedar incluída dentro do núcleo. Iso podría ser unha posibilidade. Pero como mínimo, eu ahora mesmo teño un terreno onde podo edificar e estou vendo a día de hoxe que me queda fora a solución. Pedir licencia. Que é gasto, sí. Que teño que gastar gastos no proxecto, sí. Pero despois podo pedir prórroga para construir. Por lo tanto, non me obliga a construir mañán. Podo pedir prórroga de anos. De anos. E iso é moi importante tamén terlo en conta. E despois, hai unha serie de fincas, de terrenos importantes que nos están aparecendo en outras charlas. Non sei se en esta zona de Campos, Estonllo, Meloxo, quizá Meloxo menos, ou mellor en Estonllo algunha pode ser, e que nos din, somos 4 propietarios, e falo así porque xa hai algún que non o plantexou. Somos 4 propietarios que xuntamos 6.000 metros cuadrados, 8.000 metros cuadrados en unhas parcelas, e quedamos fora. Cal é a posible solución?
Pois a posible solución, que eu xa sei que non gusta moito, porque non é unha solución fácil que eu quero escoitar, é un peri. Un peri. O que antes era o peón, que agora se chama peri. Cal é a gran diferencia? O peri solo o vamos a recoller por petición dos propietarios. Como ben poden ver, nós non impoñemos ningún peri no rural, ningún. Os peris que se van a recoller no rural son solicitados polos propietarios. Ademais, ten unha cousa boa, que o peri, eso sí, ten que estar vinculado, non podemos pedir un peri aillado no monte, ten que estar vinculado a un núcleo rural. Iso é moi importante, ten que estar vinculado para colmatar, digamos, o que é o núcleo rural. E o importante cal é? Que non computa no 33% de limitación, polo tanto, nós temos delimitado un núcleo rural e se lle suma un peri, pero ese peri non computa e non nos obriga a volver a recalcular a delimitación do núcleo. O núcleo queda igual e se lle suma ese peri. Polo tanto, é un plantexamento que se pode facer xa. E se hai acordo de propietarios, sería interesante. Cuidado, non nos engañemos, que o peri tampouco é a salvación. Ten os seus inconvenientes. Entre outras cousas, hai que xuntar parcelas, hai que facer unha xunta de compensación e posiblemente perdamos en torno a un 35% do terreno. Non vamos aquí agora a mentir tampouco. Os peris é o que teñen. Hai que xuntar parcelas, hai que facer un proxecto de urbanización onde hai que abrir viales, onde hai que abrir aceras, onde hai que facer unha cesión do 10% ao Concello, por eso se perde 35%. Pero ten un dato tamén importante a ter en conta, que desarrollado o peri non nos obliga no rural a facer parcelas de 600 metros. O peri ten unha capacidade de ordenación propia, de tal xeito que se eu teño unha bolsa de terreno incluída nun peri e fago unha proposta de desarrollo dese peri e despois de ceder o 35 ou 40% para viales, para beirarrúas, para zona verde e o 10% do Concello, oye, que nos quedan parcelas edificables porque eso se ten que compensar económicamente, claro, nadie se vai facer un peri para perder cartos. Entonces, ten que compensar. Me salen parcelas de 400 metros, vamos a poñer. Pois o peri ten a capacidade de establecer parcelas menores a 600 metros. Polo tanto, dentro de un peri, aínda que este pegado ao núcleo rural, vanse poder construir con parcelas menores a 600 metros. Eso establece o peri. O peri, polo tanto, é un instrumento de desenvolvemento urbanístico, é un instrumento de desarrollo urbanístico, que é unha posible solución, posiblemente non é a mellor, e seguramente non lle satisface a maioría dos presentes ou a maioría dos que están pensando en algúns terrenos. Pero é a solución que ahora mesmo a lei nos permite e establece. Polo tanto, eu o que falo en todas as charlas é que se algúns propietarios están en algunha situación destas características, polo menos que o reflexionen e, por suposto, que o consulten con técnicos que sepan da materia, non? Abogados en urbanismo ou técnicos, arquitectos, enxeneiros, técnicos en urbanismo que podan asesorar. Pero nós o plantexamos como unha posibilidade de dicir, oi, temos unha bolsa de terreno importante que está pegada ao núcleo X e queremos salvar eses terrenos. Pois o peri é unha posibilidade que nos traslada. Ben, polo tanto, pola miña parte, remato esta exposición, un poquinho máis larga do que eu esperaba, pero en calquer caso, xa lles digo, non temos prisa e abrimos turno de intervencións e insisto, para falar, como falamos a última vez, en esta mesma sala, para criticar, para debatir, para correxir ou para consultar. Por suposto, como sempre digo, a oficina técnica, que sei que moitos dos presentes pasaron por ali, a oficina técnica do Concello do Grove está a disposición dos presentes para explicar, resolver
ou facilitar información de aspectos individuales de cada un de vostedes que dudas que podan ter. E para eso temos a oficina técnica que está traballando durante estes 2 anos e en base a toda esa información que se vai recollendo vamos modificando sobre a marcha o borrador do documento. Así pois, as dudas máis particulares, casos máis excepcionales que se podan plantexar, eu, por favor, acudan á oficina técnica do Concello do Grove, que o técnico municipal está na súa disposición para explicarlles e aclararlles esas posibles dudas. Sei que moitos xa foron por ali, e aqueles que hoxe salgan con dudas, e hoxe non somos capaces de explicalas, por favor, pasen por ali, porque para eso están, sí? Ben, pois... Veña. Bueno, deixa estar onde estaba, pono onde estaba, non movas xa. Aí? Sí, vamos a ver. Un terreno de 2000 metros, máis ou menos. En esas condicións, donde si hai acceso rodado, dun lado do outro, donde si hai tendido eléctrico, donde hai agua, donde hai desagües, que posibilidades ten de poder edificar? Hai. Todas, si no terreno hai algo construído antes do 1975. E se non hai algo construído? Pois se non hai algo construído, non está dentro do núcleo rural, 2000 metros, eu creo que son 2500, se está vinculado a unha explotación gandeira ou agrícola, pode construir unha vivienda... Deixar jaranxas atrás. No, eu digo, explico o que hai. E habría que estudiar un pouco os posibles usos turísticos. Efectivamente. Porque a día de hoxe, pero eu creo que son 2500 metros a parcela mínima, aínda es que este en suelo rústico, hai usos turísticos como campings que se están autorizando. Coa nova lei do solo estánse autorizando. Aquí no Grove xa hai algúns que nos últimos meses se pidieron licencias e se deron. Pero son 2500 metros. Suelo rústico para facer uso turístico. E tamén cabe algunha posibilidad para uso turístico, casas rurales turísticas, vamos. Bien, e seguimos no mesmo. Si, por exemplo, a ampliación do casco urbano chega ao límite do terreno en esas condicións, que posibilidades hai a continuación? Hai un margen de metros? Eso é unha pregunta para estudiar. Si están pegado a un suelo urbano, poderíase ampliar o suelo urbano aí cumplindo todas estas requisitos que ti me dis que pode ter? Eso é unha das cuestións a estudiar polos técnicos. E iso é unha das cuestións que, por favor, a oficina técnica ia plantexando. Si nós dicimos sempre, e o trasladamos nas reunións políticas, políticamente, se é viable técnicamente e a lei o permite, nós non temos ningún problema. Viable técnicamente e a lei o permite. Se iso é así, bueno, é viable. Agora, si falo favor, pasa aí a Meloxo. Bo, Meloxo. A ver, vamos. Si tú até iso está a fonte de Viñares. Bo. Quieto, para. Casi... É por aquí? Sí, un pouco. Non se pode subir un pouco. Aquí? Non pode subir un plano para arriba. Non se sale. Aquí? Aí sale. Aquí é a subida hasta Campos, hasta carretera. Xa. Búscame aí fonte de Viñares. Aí se continua. Esperar, vamos por orden, por favor, que se non me perdo un pouco. A ver. A fonte de Liñares debe ser ese punto negro. A ver. A ver, a fonte de Liñares... Aí, quieto aí. Vamos a ver, as casas que hai por aí non terán problemas para rehabilitar, para arreglar... Non, xa está, claro. Mira, perdona, en ese mismo pico, mira aí. Hola, Bastille, sí. A ver, ahí, donde está ese pico, baixa. Ahí está, a ver, baixa, por favor. Aí hai como unha cuña, esa cuña que está aí en blanco. Baixa, dereito para baixo, por favor.
para aquí para baixo. No, más ahora a izquierda. Aí esa. Sí. Por que queda ese pico aí? Porque ese meu terreno, resulta que a dereita podes construir, a esquerda podes construir, este pico, por que? Pois este pico porque así está Ese todo ese delimitado. terreno, ese cuchillo, ese triángulo grande, resulta que os da dereita poden construir, ese. Os da esquerda poden, por que se fan esos zigzags? Se fan estos zigzags porque, como dicía, están delimitados os núcleos en base ás edificacións existentes e o porcentaxe que temos que cubrir. Posiblemente, primeiro, isto a día de hoxe nas normas subsidiarias tamén debe estar fora. A día de hoxe se pode construir en esta finca? É que non sei, pero Posiblemente. o que entendo é que ese pico, porque se puxeran dereito, digo, bueno, pues podo construir unha mitad e na outra mitad non. Lógicamente, por que pon este pico así? A ver, pon este pico porque aquí hai un vial e aquí hai outro vial. E o que realmente... No vial da dereita teño 100 metros de fachada, 100 metros. Aquí? Sí, ese. Este. 100 metros. Teño todo ese cuchillo e o que non entendo é por que quedou todo fora. Non poden facer dereito? Facelo así? Por que? Non é tan fácil. Aí non é fácil. Eu traslado aos técnicos, pero non é tan fácil. Realmente este cuchillo fai Con así... 2000 metros cuadrados de terreno, con Sí. 100 metros de fachada. E resulta que os da dereita... Cantos metros de terreno? Con 100 metros está construído, Cantos metros cuadrados de terreno? hai 2000 metros. Ese cuchillo... Xa, este cuchillo é porque, a ver, aquí están as casas que delimitan aquí este núcleo, aquí xa hai un vial, polo tanto o núcleo realmente queda delimitado no vial, e despois aquí hai estas outras casas que estarán recollidas tamén e que quedan delimitadas por este vial, por eso isto queda xa fora. Eso quedaría requerido donde dis que si está pegado e aí se pedira permiso para construir ahora que se pudera? Non, eu digo que ahora se podría construir se a día de hoxe as normas subsidiarias se pode construir. Si coas normas se pode construir, aquí se podería pedir licencia. Si coas normas está fora, pois non se pode. E a día de hoxe sí que quedaría fora, é certo. Por qué? Porque este núcleo ben delimitado por estas últimas casas de aquí, baixa polo vial e volve a conectar co vial coas casas que xa hai e quedan delimitadas. Eso en blanco, como está reflejado toda esa zona donde está en blanco? Queda para nada. Para nada. Eu dúas preguntas moi... Fai 2 anos, cando hubo a primeira reunión aquí, e falou do núcleo de Estoño, hubo unha persona que se levantou e preguntou que, bueno, que inda que é conocido como Altiño, forma parte, por lo menos diante do Concello, como Estoño, e usted contestoulle a esa persona que era un tema aparte, que había que estudiar, e que tiña unhas peculiaridades, tal. Aí se cumpre todo. Hai acceso, hai alumbrado público, hai agua da traída, hai teléfono, hai alcantarillado, hai todo. Quixera saber como quedou eso, se se moveu algo, porque nunca máis volvemos a saber. A ver, cos propietarios do Altiño sei que tuvemos unha reunión fai tempo. O día siguiente de ter esa reunión aquí, fai 2 anos. Pois sigue exactamente igual que aquela reunión. Aquela reunión díxose, primeiro, o Altiño non está reconocido como núcleo a día de hoxe. Non está reconocido como núcleo, por lo tanto, non se crea un núcleo novo a día de hoxe. E entonces o que se estableceu é que todas as viviendas que ahora mesmo teñen licencia e están no Altiño quedan recollidas como tal. Sigue mantendo os seus dereitos, se poden comprar, se poden vender, se poden rehabilitar, se poden conservar, se poden refacer. Ahora, parcelas que non están construídas non van a poder construir, pero o que hai, queda. Vai quedar o que se chama disconforme co planeamento, pero os mesmos dereitos que ten hoxe vai a quedar no futuro. Eso queda totalmente reconocido en canto a dereito por ter esas licencias. Ahora, se eu teño ali unha parcela e quero construir, non podo. Se pudo construir naquela época que se construyeron, que se construíron, e ali quedaron, bien. Pero ahora non conforman núcleo e, polo tanto, quedan así. Ahora, todo o que está feito se respeta, tanto e así, que a nova lei do solo é certo que aínda que antes, a anterior, o que consideraba fora de ordenación era máis perxudicial para o propietario, a día de hoxe a propia lei é máis beneficiosa. Quedan disconformes co planeamento, pero aquel que teña unha casa con licencia, que a día de hoxe queda fora dun núcleo rural, sigue mantendo os mesmos dereitos que ten a día de hoxe, os mesmos. Vai poder patrimonializala, hipotecala, deixala en herencia, conservala, rehabilitala, refacela,
Polo tanto, en principio, todo o que pode facer a día de hoxe, aínda que non queden recollidos dentro do ámbito de un núcleo. Non son núcleo de Estoño e, polo tanto, non conforman un núcleo propio, pero as que están quedan cos seus dereitos. Bien, nesa mesma reunión, a mesma persona preguntoume se as alegacións se iban a contestar. Usted dixo que había dado orden no Concello de que se contestaran todas e cada unha das alegacións. Pasaron 2 anos, ou a nós non nos contestaron. Non, ainda non se contestou a ninguén. E quero preguntar que vai a pasar coas alegacións. As alegacións vanse contestar, e onte tivemos unha reunión cos técnicos e a asesoría xurídica que leva eso. As alegacións vanse contestar unha a unha. Unha a unha. Polo tanto, nos próximas semanas, meses, cada veciño que presentou unha alegación vai a ter unha carta notificándolle a resolución. Pode ser estimar a alegación ou desestimar esa alegación. Si se estima, entendemos que están conformes. Si se desestima, lógicamente, terá outros canales para reclamar. Os outros canales que quere dicir que vai haber outra exposición. No. O que vai a pasar é que se eu aliguei a unha situación e esa situación se me desestima e ahora mesmo sigue exactamente igual que estaba antes, o que me queda, aprobado o pexón, é acudir a un contencioso. O sea, non vai haber segunda exposición. No, o que vamos a facer a día de hoxe, posiblemente xa abril e maio, é a través da páxina web do Concello do Grove, e nos diferentes locales que vamos a habilitar, todos, absolutamente todos, van a poder baixar todos os planos, igual que se foi no momento do 2014, van a poder revisar todos os planos, e a partir de aí incluso vamos a habilitar un canal dentro da web donde cada un vai a poder trasladar un escrito ou unha información de que este conforme ou non. E iso se vai a valorar técnicamente cos grupos políticos e cos técnicos para ver se se acepta ou non. A día de hoxe, tamén lles quero dicir, e non vou a mentir, se eu presentei unha alegación dicindo que se me aceptara unha cousa e non se acepta, é que non se vai aceptar. Como digo sempre, aínda que houbera outra exposición pública falando do Altiño. Ora, exposición pública oficial, que nós vamos a expoñer isto e vai estar na web. O Altiño non queda recollido como núcleo. Non queda recollido hoxe e seguramente nin que fagamos 40 exposicións máis. Polo tanto, posiblemente, se non están conformes algún particular ou conxunto de propietarios que teñen vivenda no Altiño, non lles quedará outra que recurrir a unha instancia superior, que neste caso é un contencioso. E eu non lle discuto, claro que sí. Cada un ten que defender os seus dereitos, eso, por suposto. Ahora ben, o que digo sempre, porque hai xente que insiste moito neste tema, é que no 2014 xa quedaba fora e agora volvo a quedar fora. Bueno, pois hai unhas razóns técnicas que se explicarán, xurídicas, que non permite esa alegación. Incorporala, polo tanto, nin no 2014, nin hoxe, nin posiblemente en 40 exposicións posteriores. Neste caso, se nos denegaba a todos, por supuesto, era zona paisaxística protegida. Resulta que no nomenclatro do Pexón esa figura non existía. A ver, eu ahora mesmo sei que non podo alegar contra algo que non existe. Pois, eso, xa te digo, se falará e, como se van a contestar, en base a eso despois se justificará. Pero quere dicir que o Altiño non estaba xa conformado como núcleo nin nas normas subsidiarias, estaba. É certo que había, en base a unhas leis, se deron unhas licencias en esa zona, se consolidaron esas licencias e xa está. É unha realidade existente e todos, creo que todos a día de hoxe ali teñen licencia. Todos, se non me equivoco. Vale? Esos van a seguir mantendo esa licencia, van a seguir mantendo esa vivienda, van a seguir mantendo os seus dereitos. Ahora sí, se alguén ten ali unha parcela que teña claro que ali non vai poder construir. A día de hoxe xa non pode e con novo Pexón tampouco. O que xa ten construído está salvado. Está salvado. O que ten construído con licencia está salvado. Así de claro. O que quera construir de novo non pode. No Altiño, falo. Vale. Vamos a ver, señor alcalde, no mes de xaneiro
os veciños de Estoño, todos os veciños de Estoño, presentamos un escrito ao Concello, cunha serie de reclamacións. Escrito que non enviamos aos medios de comunicación para non crear ningún tipo de enfrentamientos co Concello, é dicir, para facer unhas alegacións con armonía, non? E con esa mesma armonía vamos a leelo ahora públicamente, para que todo o mundo sepa que toda a aldea de Estoño con casa, firmou este escrito. Dicíamos isto: o núcleo rural de Estoño ven existindo como tal dende épocas moi antigas. Xa podemos atopalo nos primeiros documentos que fan referencia ao Grove como territorio. Tamén fan mención do núcleo rural de Estoño o famoso dicionario de Pascual Madoz, Dicionario Xeográfico Estadístico Histórico de España e das súas posesións de ultramar, publicado nos anos 1846 e 1850. De igual maneira, a cédula de información da matrícula del mar, feita polo Marqués de Ensenada en outubro de 1873, reflexa a importancia do núcleo rural de Estoño. E xa máis recentemente podemos atopar nos documentos estadísticos feitos polo Concello do Grove no ano 1960 que fan referencia á evolución dos distintos lugares dos territorios entre 1900 e 1960. Desde fai un tempo, os veciños de Estoño estamos a sufrir directamente a presión diaria das industrias situadas na banda do nacente. Soportamos cheiros continuos, ruídos e contaminación visual e ambiental. Situación que vimos denunciando, a vez que reclamando se lle dé unha solución ao problema. Solución que ata o día de hoxe non tivo. Tamén é de todos coñecido que por Estoño pasa o río da Gatiñeira, que dá nome ao lavadeiro histórico da Gatiñeira, no que o Concello e a Comunidade de Monte de San Martiño teñen feito unha actuación de adecuación e adecentamento do seu entorno. Igualmente existe un moi antigo que tamén requeriría unha actuación cando menos para a súa restauración e posta en funcionamento. Por todo elo, e de cara a ser incorporada no Plan Xeral de Ordenación Municipal, queremos facer as seguintes peticións. Primeira, os veciños e as veciñas de Estoño rexeitamos enérxicamente a posibilidade de ubicar na zoa un polígono industrial, porque isto significaría a instalación de máis naves industriais con máis impacto sobre o noso núcleo e máis molestias derivadas destas industrias. Pensamos que xa nos temos equivocado ao haber permitido a existente. Segundo, dótese o núcleo rural de Estoño, donde vivimos, de unha franxa verde de árbores autóctonos que sirvan de protección frente ás naves industriais situadas, como xa dixemos, pola banda do nacente. Esa franxa de árbores deberá ser dunha maior anchura que a prevista no documento aprobado inicialmente e cunha altura que tape as vistas das naves e reduzca ruídos e outras molestias. Terceiro, debe preverse unha franxa de protección aos dous lados do cauce do río de Gatiñeira, donde se encontra tamén o lavadeiro e o muiño que necesitan tamén da súa franxa de protección ambiental. E cuarto e último, pensamos que o Plan Xeral de Ordenación Municipal debera de contemplar a ampliación do núcleo rural e tradicional de Estoño, permitindo a súa ampliación, núcleo que unha antigüedade que xa amosamos ao comezo deste escrito e que albergou incluso unha sede judicial ao comezo do século pasado. No plano que usted nos acaba de señalar, delimita exactamente o núcleo de Estoño co camiño que suba hacia Estoño, é dicir, todo o que ven hacia baixo non podría facerse ni construirse nada, é dicir, quedaría, en este momento, quedaría aprisionado o núcleo de Estoño, é dicir, ni unha casa, é máis, fíxese vostede, hai unha casa aquí ao final, esta, no, aquí esta, que nin siquiera a contempla dentro do núcleo de Estoño. E aí está. Por lo tanto, afoga vostede a posibilidade de que se poida ampliar ese núcleo tradicional que, insisto, é un dos máis antigos de Grove, e por riba, e en riba deso, coloca usted o que é un polígono industrial. Deixamos ben claro xa aquí no seu momento, por iso non quixemos facer público isto, para nada. Esperamos a que hoxe, a ver que nos presentaba vostede. Eu ni siquiera fui ao Concello a enterarme, esperaba hasta hoxe. É dicir, dixémoslle, o que está feito, xa está feito, e o repito,
metemos a pata e bueno, nos pesa enormemente, pero evidentemente está feito a propósito. E este é un apunte fora do planeamento urbanístico, pero que ven ao conto. Mire vostede, habría que dicirlle aos donos desa fábrica, conserveira ou que sexa, que deixen de ser negreros, e que empecen a pagarlle a xente o que realmente a xente debe ganar. Non hai sitio no Grove donde se pague menos. E despois outra cousa, vostede insistíanos outro día de que parece que vai haber unha ampliación e que interesa deixar algún terreno para que esa fábrica se amplíe. Tampouco estaría de máis que se lle diga que trate de contratar a xente do Grove, porque en este momento o 90% da xente que traballa nesa fábrica, ou como se chame, é xente de Vilagarcía, de Illa de Arousa, etc. Que repito, teñen dereito a traballar no Grove, como nós temos dereito a traballar en Santa Uxía de Ribeira, o que sea. Pero, en este momento, estamos falando da posibilidade de facer un polígono industrial coa delimitación que sexa, única e exclusivamente para seguir mantendo esa fábrica. Ben, esta é unha realidade. Bueno, pois, por favor, se isto vamos a facer así, cando menos os ciudadanos do Grove que se sintan de alguna maneira favorecidos desa situación. Nada máis. Contesto, gracias. Vamos a ver, por partes. Empezo polo final. Podo estar totalmente de acordo con vostede. Empezo polo final. Podo estar totalmente de acordo con vostede o que acaba de explicar. Non falo desta empresa, senón que falo en xeral. Son convencido de que a xente ten que cobrar salarios máis altos, que ten que traballar as horas que lles corresponden, pero iso o opino como José Cacabelo, ciudadano do Grove. Como alcalde do Grove, Dios me libre, e non creo en Dios, que son ateo, Dios me libre meterme nas decisións empresariales dunha empresa. Para iso hai un comité de empresa, uns sindicatos que pregunto onde están, e, por certo, unha reforma laboral aprobada por un goberno que provoca estas situacións. Iso é outro ámbito político. Ora, eu como alcalde do Grove teño que defender, porque é a miña obligación, o interés xeral. E o interés xeral é que este tipo de empresas ou calquera outra empresa que veña ao Grove para xenerar postos de traballo, benvida sea. Ahora ben, comité de empresa, sindicatos, reclamemos condicións laborales decentes. Dito isto, punto 1. Permítanme que lle corrixa. Eu non fago nada. Acaba de dicir vostede fai aquí o estonllo. Eu non fago nada. Fano os técnicos. Podo lle garantizar que no ano 2015 marcamos unhas directrices políticas e a partir de aí son os técnicos os que traballan. Polo tanto, sei que non lle vai a satisfacer, pero xa me adianto, brindo a que todos eses vecinos que eu leín o escrito e yo pasei a oficina técnica, todos eses vecinos que asinaron, cando vostedes o pidan, nos reunimos cos técnicos e asesores xurídicos que levan estes para recibir unha explicación máis exhaustiva. Pero ben, primeiro, non lle vai a satisfacer a miña resposta. Un núcleo rural, por moi tradicional e antigo que sea, non se pode facer á carta. Non se pode facer á carta. Hai unha serie de criterios que están moi claros establecidos no regulamento 2016, non se pode facer á carta. Esta casa está aquí e polo medio hai moitas fincas. Para sumar esta casa aquí, teríamos que estar cumplindo que todo este perímetro de fincas tuvera que estar edificado no 33% dos metros totales desto. E non se cumple. Por iso isto queda fora. Ahora ben, esta casa ten licencia, vai quedar con licencia e con dereitos, o que lle acabo de contestar o anterior. Igual nos pasa con todo este ámbito. Si todo este ámbito queremoslo meternos dentro do núcleo rural e ahora mesmo aquí temos unha casa, non cumplimos o índice de edificabilidade, de consolidación de edificación que nos marca a lei. Non é un criterio do Concello do Grove, é un criterio que marca a lei do solo de Galicia. Como se podería conseguir isto? Establecendo posiblemente parcelas de 2000 metros cuadrados. Ben, a partir de aí, sinceramente, igual, eu creo que ao mellor casi coincidimos. Non sei se lles satisface moito ou non, pero creo, e seguramente estou equivocado eu,
E iso, volvemos a sentarnos sin problema ningún, igual que fixemos aos 48 horas que estuvemos aquí todos estes veciños, que é certo. Pero eu creo que o que a día hoxe estamos propoñendo é o que se falou, e vostedes mesmos, e agora acaba de insistir no escrito, dixeron, cometemos un error posiblemente fai 30 anos, cando se permiteu vircar aquí a primeira nave planta. A día de hoxe, según a información que nós temos, esta empresa ten os permisos que tiña algún problema coa APLO e parece que os ten resoltos. É un suelo rústico, polo tanto é a Xunta de Galicia. Que queremos dicir? E vostedes o reconocían, e creo que acaba de reconocer agora, esta empresa aquí a día de hoxe é difícil sacala. En principio, entendemos que cumple coa lei. É difícil sacala, e vostede acaba de explicar. Si facemos un polígono para o que hai, que é esta finca máis a outra, que é dun empresario local tamén, que é o que existe. O demais, para convertir isto en solo empresarial, queda prácticamente facer esa franxa verde que queda e cederlle ao Concello 10% do suelo. Pouco máis que ampliar, pero que esta empresa ten legalidade. Outra cousa que xa non é ámbito do Pexón, e estou de acordo, e tuvemos moitísimas reunións coa empresa, co medio ambiente da Xunta, co propio Seprona, para eliminar os problemas que esa empresa está generando e que non somos, que non ocultamos, e somos conscientes. E se nos trasladou, e a máis temos un plazo, se nos trasladou que se iba a implantar unha nova tecnoloxía para resolver ese problema. E que nos garantizaba eso. Polo tanto, estamos á espera de que xa, porque é certo que xa están superando o plazo, se implante esa nova tecnoloxía. Pero, creo que podemos coincidir, ao mellor non satisfactoriamente, pero do que se propuxo na última charla, a que hoxe traemos aquí, prácticamente é o que hai. É o que hai. Que esa pantalla vegetal, é que nós o que pretendemos con este é obligarlle a empresa ou a outra empresa, que agora son estas as que hai, obligarlle a que esa pantalla vegetal de protección lle corresponda a eles. Que ten que ser un coste que teñen que aplicar eles para convertir isto en un suelo e, polo tanto, ter xa toda a normativa e toda a legalidade existente. E eu estou de acordo que aquí hai que facer unha separación, unha pantalla, que nós non dibuixamos, pero que no momento que presenten no Concello o proxecto de desenvolvemento desto, o Concello ten a capacidade de impoñer os criterios de pantalla vegetal, cesión do 10% ao Concello, polo tanto, se aquí ahora hai unha explotación económica, ten que compensar ao Concello do Grove, e, se non me sitúo mal, corríxame, creo que o lavadoiro da Gatiñeira, por aquí anda, e baixa. No, eu creo que está na punta, eu creo que non entendo, non quero intervir agora, porque efectivamente iremos a falar cos técnicos, efectivamente, iremos a falar cos técnicos. É plantexable, non digo que non, que podemos coincidir, polo tanto, isto de aquí que se quede por aquí, pois igual tamén, sin problema non quero eu aventurarme, porque a máis é certo que a reunión que tuvemos aquí, moitos dos presentes dicían, é que aquí, e o podemos comprobar calquera, hai un desnivel que facer algo aquí obligaría a facer un muro de contención elevadísimo, que era aquela muralla artificial que denunciaban que iba a quedar. Eu creo que todo eso queda susanado, porque o que hai que melloralo, estou de acordo e hai que integralo, e se desto se fala, pois mira, isto se fala. Por lo tanto, se me permiten, despois de Semana Santa, quedamos emplazados a pechar unha reunión con todos, de acordo? E estou disposto a falar disso. Ahora, se é posible ampliar o núcleo de Estoño e os técnicos nos din que sí, vamos. Encantados da vida, pero me parece que está, porque ademais Estoño é un dos que cumple moi ao límite o coeficiente de consolidación e edificabilidade que permite a lei, sí? Pero bueno, brindamos e queda da súa parte contactar con todos, e eu xa lle digo, posiblemente martes, miércoles despois de Semana Santa, miércoles, que é cando temos normalmente a reunión, pero se é necesario pola tarde, eu convoco aos técnicos e aí temos unha reunión no Concello e falamos. Se é posible, políticamente, o goberno actualmente estamos convencidos, e ademais eu personalmente nunca vimos aquí un suelo industrial do que se está plantexando. Estamos a ver o que está pasando, Nantes, Barro, tal, etc. O Grove, o análisis que se está facendo é que necesita máis un sector terciario, pequenos comercios, talleres, carpinterías, naves, de aí habilitamos o sector terciario, pero isto parece, nin hai grandes demandas, nin grandes empresas van a vir aquí, polo tanto, tampouco ten moito sentido.
Pero bueno, isto é unha cuestión así, vale? Entonces quedamos... Outra cousa, non é o río da Catiñeira, É o río dos lagos. é o río dos lagos. Toda O río a da vida. Catiñeira o que estaba É o que dentro está da arriba. Catiñeira. Ese é o río dos lagos. E Ten ese é posto na no zona dos cartel lagos. Catiñeira, non, é río dos lagos. Pero xa é a Comunidade de Montes. A Comunidade de Montes é Está máis que equivocada. antes o Ayuntamiento. Que foron os que puxeron os primeiros letreiros. Asumo o error, que non sei se fomos nós ou non, pero como responsable, asumo É lago. asumo ese error. Catiñeira que había dentro da Da Catiñeira. jatiñeira. Río Ok. e fondo. Como, falando da Jatiñeira, como queda a zona esa da Jatiñeira que non a vin en ningún plan? A da finca da Jatiñeira para arriba, hacia a zona da Granxa. Pertenece a Estoño, pero non Ali, hacia o lado dereito. Precisamente no hueco que se ve en blanco. Debería estar aí. Sí, sí. aquí, Como queda esa aquí, Aí, sí. isto é suelo rústico. Suelo Queda tal rústico. Suelo rústico. E máis, unha cousa que quero aclarar, a ver, o Grove somos 21 km cuadrados, o 70% do territorio do Grove está en algún tipo de protección medioambiental, que desde logo o goberno que estamos ahora compartimos. Creemos que o medio ambiente é o futuro deste pueblo. O peixón solo se mete donde a delimitación da Xunta nos permite, é dicir, aquí temos POL, Plan de Ordenación do Litoral, temos normas de protección medioambiental, temos Red Natura e temos incluso Zona da Siradella con unha das máis altas proteccións medioambientales de Galicia. Todo ese ámbito o peixón non se pode meter, igual que non se pode meter no ámbito de costas. Non é un ámbito para ordenar urbanísticamente. Solo nos podemos meter no que son os núcleos rurales existentes e valorar a súa ampliación ou non, e no suelo urbano. O mesmo caso que pasaba antes co tema do Altiño. Non está reconocido como un núcleo rural, polo tanto, en principio é un suelo rústico e non está na nosa capacidade ordenar eso. Polo tanto, esta zona, digamos, que está en blanco porque nós non temos competencia para ordenar. Eso é suelo rústico e directamente Xunta de Galicia. Non se pode facer nada aí? Non. Cumplindo unha serie de requisitos, sí que se pode facer, tendo unha parcela de 2.500 metros cuadrados, se podría facer actividades turísticas, como falaba antes, ou vinculadas a unha explotación gandeira ou agrícola, se poderán facer viviendas vinculadas a esa explotación. Eso é o que permite a día de hoxe a lei. Sí. Volviendo al tema de las alegaciones, los vecinos que no presentaron alegaciones en su primer momento, hace 2 años, porque los terrenos estaban bien, ahora en este año, como no las va a ver, ¿cómo podrían hacer si quisiesen presentar alegaciones, ya que no vais a hacer una segunda exposición pública? Primeira vía, van a poder presentarlo a través desa web que vamos a habilitar, que non é unha alegación, é un escrito, e se non a partir de aí, se o peixón queda aprobado, contencioso. Ya, pero presentándola de esa manera no hay conformidad política. Vale. A ver, a conformidade xurídica eu sempre podo acudir ao contencioso. Que eu presente unha alegación me pode dar máis forza na miña defensa, eu presentei unha alegación e non me aceptaron. Vou ao contencioso, dame máis forza, vale. Pero eu ainda que non presentara nada, porque non me enterín, e chego aquí... No porque no se enterase, sino porque vale. En su momento el terreno estaba ok, estaba perfecto, y vale. Ahora... A nova delimitación, sobre todo eso pasa nos núcleos rurales, en algúns. E agora di que antes estaba e agora non estou, pois presento un escrito que digo que esta comisión que vamos a crear durante estes 2 meses pode estudiala, e se ainda así non se lle poder aceptar esa proposta que fai, lóxicamente vai a ser unha... Eu faría, para defender o meu dereito, presentaría un contencioso en contra o que está aprobando, porque me vexo perxudicado. O outro día pasaba eso na charla que tuvemos, concretamente na zona de Reboredo, por certo, era unha zona donde estaba xa casi no ámbito de delimitación da Red Natura e de protección de recualificación do POL, Plan de Ordenación do Litoral, e polo tanto aí non se pode ordenar. É o mesmo que lle acabo de contestar a esta persona, non? Pero en calquer caso, calquer persona que se sinta perxudicada nos seus dereitos sempre queda a vía contenciosa, claro que sí, eu o faría. Ahora, nós, por que non facemos unha exposición pública? Non por non permitir que os veciños e propietarios presenten alegacións. Non facemos porque unha exposición pública require
volver a tramitar novamente en todas as administracións e organismos o documento, e iso significan 2 anos. Se a mí me garantizaran a Xunta de Galicia dice, no, como xa pasou unha exposición, podedes facer unha exposición pública de 2 meses solamente para alegacións dos veciños, porque os informes que tendes xa son válidos, vamos, facemos a exposición mañán. E iso lo sabías ahora? No, sabía xa desde o ano do ano 2015 que tuve unha reunión cos primeiros técnicos. E entonces, por que se votasteis por que hubiese unha segunda exposición pública? Votamos porque houvese unha exposición pública porque era o 2014, porque había outra información e curiosamente fai uns meses o Partido Popular presentou unha moción para unha segunda exposición pública que perderon e que polo tanto eles mesmos votaron abaixo o acordo que había no ano 2015. Polo tanto, eu como dixen outro día que xa sei polo que vindes, non vou entrar en un debate político aquí porque para iso temos o pleno. Entonces, cando que irades o pleno, aquí vimos a falar dos veciños e dos problemas dos veciños respecto ao Peixón. Xa sabemos que non estades de acordo, pero bueno, agora nos toca a nos tomar decisións e se non estamos de acordo, pois oi, no pleno se tomará. Non volvo a entrar en debate político, pero mirade, sería moi interesante que o Partido Popular pensara moi ben as mocións que pensa cando as pensa e as consecuencias que esas mocións teñen. E se eu presento unha moción para reclamar unha segunda exposición pública e a perdo, automáticamente a última que perdo é a que queda aprobada. A día de hoxe políticamente se acordou non facer unha exposición pública. Xa sei que non lles gusta esta explicación, pero é a realidade. Aquí remata o debate político. Mais cuestións, sí? Se enfocas aí en Meluxo... O Suez. Sí, aparte ese de Meluxo que dixestes que está de... Iso vamos a convocarvos a todos. Aquí. Non? Non falas aquí? Meluxo entrando polo Cancela... Sí, xa. Aí. Aquí. Este. Eso, sí. Sí. Isto vamos a explicar. Isto de aquí non é así. Isto de aquí é así. Esta é a entrada e esta é. Esta. Vale? Pero vamos a corregir. Vamos a corregir así. Hasta onde ides a corregir? Vamos a corregir hasta aquí, que aquí é onde remata o núcleo. O núcleo. Aquí é onde remata o núcleo. Por lo tanto, corregimos hasta aquí. E a partir de aí o que digo é que vamos a reunir os propietarios de aquí, para falar. Si están de acordo con isto, non. Porque sabemos que hai moitos que non la pediron, pero hai outros que non. Entonces, como digo, isto é decisión mayoritaria. Se están de acordo, deixamos isto así, se non están de acordo, sacamos. Pero aquí queremos e vamos a notificar, de feito estamos localizando os propietarios para notificarlos a unha reunión, que será despois de Semana Santa. Un por un os propietarios, os convocaremos no Concello e a ver que decisión tomamos. Porque esa foi a decisión, a proposta que nos fixemos. O Suez que se plantean é a petición dos propietarios. E este é un deles. Mais? Pois moi ben, moitas gracias e seguiremos explicando Peixón e Escada. Graciñas, boas noites.